Síntomas. Eu tiña cansancio. Ajá. E dixen, eu, meu pá, non ves que teño daquela, estou moi cansada. Pero no análise non che sal, facía análise non che salí. Hasta que fixe un chequeo por todo. E bueno, aló, mira na máquina, mire. E fora en perito un irmán de Pequite. Comí aquel día que non tiña as fillas na casa. Bueno, ese. E dije, dalle a man a filla que non lle temos moi boas noticias. Esas cousas así unha cousa. Aló, que teño aló. Tiene cáncer e é de los malos. Joder. Xa parece que a filla non era o mesmo que eles que estaban, que fora filha nin outro. Donde era o cáncer? En que zona era? O peito, no peito, sí. Todo sin ele. Que sentistes nese momento? Joder, como se agora estás como aquí mismo. E ven unha persona checaba un cuchillo por detrás. Porque eu encontraba-me ben. Eu via-me cansada así, pero non me encontraba mal. É cheia de alegría. Agora podo facer isto, agora podo facer... Nada, os meus planos xa se baixaron todos. Pouso parado, me dixía eu, o antes posible, sicamos-te con tus ramorantos da galera. Quitamos-te pasar. Non, aquí non lle operamos. E logo, pero non se operanse aquí. Sí, pero o seu caso non é ese. Você ten que ir chaman ao hospital militar, que é un doutor que nós conocemos, o doutor Campillo, bueno, se teño que ir, pero antes despacharon o contado, logo fumo.